Sempre hai sitios que vou recordar e esta vez fai xa anos estuver aquí na fervenza de Taboazas, tamén en avión, que forma esta poza preciosa, non? Algúns chamanlle Pozo Negro de Taboazas, outros fervenza de Taboazas. Bueno, aquí hai un muiño que no seu día estaba aquí na parede da caída da auga. De inverno, incluso aquela parte dali sale... Ai, eu non sei se me escoitaría porque andaba co micrófono lexos. Entonces, bueno, que paga a pena, sí señor, cousa curiosa. Espero que disfrutedes e que lle dades me gusta. E aunque esta época non é a que máis me gusta a min facer as fervenzas, estáme deixando o sabor de boca o volver, así que habrá moitas fervenzas. Pero eso, darlle me gusta, porque se un día unha fervenza ten moitos me gustas, prometo meterme na poza. Queda dito. Ademais, hasta incluso o número de me gustas vos lo deixo para vos. E eu me meto. Espido, acompañador, é unha cousa decente, que non se diga, vale, eu marcho, se non caigo, marcho. Hasta logo.